Hoxe comezaban os traballos para habilitar o proxecto piloto de refuxio climático urbano na avenida Otero Pedraio, un dos principais eixos de comunicación da cidade e que agora aspira a dotarse dun novo espazo verde resiliente onde poder protexerse de eventuais episodios de calor. Do que se trata é de facer pequenos refuxios climáticos urbanos, refuxios para a cidadanía, para que estas temperaturas extremas as percibamos lixeramente máis baixas, con estas zoas de sombreado para poder habilitar descansos á cidadanía e que a temperatura, a percepción da temperatura baixe lixeiramente nas cidades, sobre todo nas zonas de maior asfalto. A Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático comprometeu un investimento de 340.000 euros que se van destinar a artellar un corredor verde lineal entre os extremos norte e sur da avenida, que nestes momentos carece de zonas de arborado consolidado. Para logralo, o proxecto prevé actuar ao longo da vía de servizo coa instalación de xardineiras prefabricadas nas que se plantarán diferentes especies. Tamén se vai acometer unha mellora das 3 rotondas existentes, substituindo as superficies artificiais por vexetación natural, entre outras accións previstas para aportar sombreado natural e reducir a impermeabilidade do solo.